Primeiro, eu agora viña pensando, se a veces un ten dudas, eu fago realmente o que me gusta, vou seguir facendo, non? Pero, a compartilo, un ten dudas se gustará, se non gustará, se resulta interesante. Algúns supoñedes, outros non poñen nada, pero, home, gracias se de vez en cando poñedes que é interesante. Bueno, eu intento, como sempre, e con Mario, xe que está atrás da cámara, e coa axuda da xente e do traballo de Vive Avión, un colectivo cultural que leva, intenta, algo está facendo importante en recuperar parte da historia desta zona. Antes falei de as adegas e os lagares de Mourelle, aquí en Avión. E agora, claro, resulta que un queda sorprendido cando, oxe, que poucas viñas se ven, viñedos se ven en Avión, pensar que antes do ano 1870, creo, que foi cando entrou a Filoxera, non sei se Filoxera, bueno, un mal que atacou as vides de toda a Península Ibérica. Galicia non se salvou, foi unha desfeita, e posiblemente eso fora, despois tamén da emigración masiva da zona, o que fixo, ao meu entender, desaparecer os viñedos aquí. Ben, estou me enrollando moito. Outro exemplo de bodega, esta vez en Pedreira. Pedreira, podíamos decir que hai unha ruta que empeza en Amiudal, donde naceu Alfonso Graña, o rei dos jíbaros, que xa falamos del, dos jíbaros da lada Amazonia, o rei foi daqui, quen sabe se aquí non estaría Alfonso Graña, de neno. Cara a Pascais, está todo estes terrenos foron dedicados ao viñedo, e ao igual que na de Mourelle, estaba o viñedo, a adega, no lugar onde se traballaba, onde se cosechaba. Pouco se conserva, pero fijarse alá ao fondo está a peza donde a viga do lagar facía forza, e aínda se conservan ali os restos do lagar. E nesta outra parte estaría destinada, digo eu, que me corrixa alguén que sepa destas cousas, porque o falar non ten cancelas, e o que moito fala, moito erra. Me imagino que sería onde se guardaba o viño, e onde se guardaba, me imagino que os útiles que facían falta para traballar nas viñas. Igual que nas outras, chama a atención, hai dous compartimentos totalmente separados, non? Aquí hai un montón deles, gran parte deles desaparecidos, bueno, pasaron moitísimos anos, donde hoxe vemos este bosque, seguramente antes eran terras de viñedo, pero se eu fora o que mandara algo, non sei, ou pudera falar con alguén que manda lá en Madrid, en Santiago, ou hasta incluso co rei, diríalle que había que deixar, alo menos, se non hai carto para todos, a decentar algún destes lugares, pois para que servira un pouco de testemunha do que fomos fai uns anos, e que quede o recordo. Isto me recordo, total, non me van facer caso se fora un influencer deses de millóns de reproduccións, pois son millóns, sí, pero, bueno, eu marcho a disfrutar das outras adegas, que eso, o gusto, mo quedo eu. Tá logo.